Comenzamos así este tempo dedicado ao Deportivo, lóxicamente, como non, temos que falar dese encontro que se xogaba na xornada de onte domingo. A verdade que non sei se estarán moi contentos todos os integrantes e sobre todo todos os aficionados representantes das peñas deportivistas que temos aquí no noso concello, tamén os aficionados, sobre todo, pois moi pendentes tamén de outras citas que hubo ao longo desta pasada fin de semana. Por exemplo, non esquecemos tamén que temos aquí en Culleredo peñas madridistas e, polo tanto, tamén temos que falar do que fixo o Real Madrid, por certo, en ese partido adiantado a xornada do pasado venres, no que, afortunadamente para eles, conseguían unha victoria ante o Celta que xa era prácticamente, podemos decir, necesaria, si queren aínda manter opcións de seguir loitando e seguir en esa pelexa polo título ligueiro. Lóxicamente, como é habitual en esta sección, temos convidados, temos a Fernando Blanco, que nun momentiño falaremos con él do Deportivo, de como viu o partido de onte en Riazor, esa complicada derrota 0-2 ante o Granada. Tamén tentaremos conectar con Fernando Sampedro, que nos falaba fai escasos instantes. Contactaremos con él un poquinho máis tarde, pero lóxicamente hoxe con ese primeiro punto na orden do día, podíamos dicir, ese partido de o Deportivo en Riazor, esa derrota, non sei se moi inesperada, porque a verdade é que o conxunto coruñés chegaba dando boas sensacións, con varias victorias consecutivas, ese traspés que aínda non lle afasta demasiado dos postos de privilexio, pero que sí, foi un xarro de auga fría para todos os aficionados, pero que nos conte quen mellor que Fernando Blanco, o noso adestrador de cabeceira, para que nos analice ese partido disputado onte no Estadio Municipal de Riazor. Temos xa a Fernando Blanco ao outro lado do fío telefónico. Fernando, que tal? Bos días. Hola. Bo día, que tal? Como estamos? Que tal? Moi ben, pero imagino, como dicía eu antes, que os aficionados ao Deportivo quizáis non esperaban esa derrota en casa fronte ao rival que visitou o estadio de Riazor este domingo, Granada. No, a verdade é que para min foi tamén unha sorpresa, igual que para a maioría dos aficionados, ¿no? Falábamos xa o luz anterior de que, bueno, que viña un Granada que está aí máis rondando nos puestos para non descender, que non para pelexar polos puestos de arriba, como é o caso do Depor, do ascenso directo ao playoff. Falábamos tamén da peligrosidade de que o Depor é difícil que gane 3 partidos seguidos en Riazor. Este é o terceiro, non o conseguiu. A verdad que sigue dando tumbos. Tiñan unha oportunidade extraordinaria, por eso todos os deportivistas estábamos moi ilusionados, porque despois da derrota do Castellón se podría colocar o Deportivo en ascenso directo, pero parece que o que pretendía colocarse en puestos de ascenso directo era o Granada, porque o Depor fixo un xogo moi pobre, se basan todo na posesión. A posesión, se non tes eficacia arriba, pois a verdade é que o ter o balón non che vale para nada, non? É un defecto que se ven desde os tempos xa de Guardiola co Barça, que foi o que inventou un pouco o tiki-taka pero claro, tiña moita eficacia arriba, e nós aquí non temos a Messi, e a verdade é que con 2 picotazos que lle pegou o Granada, pois deixou ao Depor vacunado, moi desmoralizado, con outra vez os gritos de Hidalgo vaite xa, cunha derrota en casa como foi de 0-2, que deixou a xente moi descontenta, a pesar de que o Depor puxo unha alineación máis ou menos habitual e con os 5 trocos que fixo, pero non foi capaz de conseguir ningún solo gol. O sea, me parece que eu creo que tirou 3 veces a porta, e así é difícil que o equipo consiga goles e vaya para arriba, ¿no?
Bueno, pues esa inesperada derrota que chegaba cando pois seguramente toda a afición estaba xa desexando disfrutar e sobre todo ver ao Dépor aí xa situado en eses postos de ascenso directo deixaba, como ti nos comentas, logo analizaremos aínda máis polo miúdo ese partido e as seguintes xornadas a todos os aficionados. Por certo, saludamos tamén a Fernando Sampedro, que incorporase hoxe un poquinho máis tarde do habitual. Fernando, que tal? Bos días. Bos días, sí, aquí estamos, xa cheguei. Non escoitaches, imagino, o que nos comentaba agora Fernando Blanco, tamén imagino que para ti verías o partido onte do Dépor unha derrota que poucos esperaban, non? Pois sí, a verdade é que encima a cousa pintaba moi ben, non? Sendo o último partido o penúltimo partido da xornada, e vendo que ademais de gañar, incluso con empatar, xa se poñía segundo en postos de ascenso directo. Bueno, xa que o Racing vais escapando outra vez, pois a ocasión a pintaban calva, pero unha vez máis nas grandes citas, pois parece ser que o Deportiviño non está preparado para estas cosas. É eso que non estamos falando dunha final, ni moitísimo menos, pero sí un partido para animarse eles e animar a afición, non? E non foron capaces de facer que absolutamente nada. Eu non vin todos os partidos que levan na temporada, pero é que este foi o peor con diferencia. Un desastre que non hai por onde collelo, un equipo absolutamente deslavazado, que pues, o que xa dixen en algunha outra vez, que parecen aí 11 fulanos que non se coñecen, e que os tiras aí no campo, ala veña, rapaces, xogade, facede o que saibades. E bueno, se está vendo, polo menos eu, me estou dando conta xornada tras xornada, que hai 4, 5, 6 xogadores que non sirven nin para esta categoría, empezando por este gran fichaxe Ricky, que, bueno, no Albacete sería moi bon, pero aquí de momento anda un pouco perdido, bueno, bastante perdido. E logo, pois, algún xa que parece xogador, pois, tipo Jurado, outros que non saben moi ben nin a que están, tipo Mulatieri, Zaca, bueno, os tres de arriba, eso xa é un tema recurrente semana tras semana. Entón, pois, bueno, ainda oía esta mañán na radio que Hidalgo está xa na picota, que nas próximas horas pode haber unha decisión fatal, bueno, fatal ou non. Igual eso xa digo, foi a primeira hora da mañán. Igual neste momento xa vos tedes máis noticias que a min, pero si será a solución, si chega o caso, pois xa se verá, pero eu non confío demasiado nos cambios de entrenador, salvo que sexa algo moi flagrante. A ver, bueno, non sei se neste caso, indo cuarto, estando aí empatado puntos co segundo, que está en ascenso directo, que se podería estar mellor, sí, pero o mismo dirán os outros equipos, o mismo dirán os do Almería, que, bueno, que xogan hoxe, igual se poñen segundos, o mismo dirán os de Las Palmas, a ver, que en todas partes pan cocido coas favas, entón, pois, non sei se será a solución. Claro, agora botas a ir algo e a quen pos? A Manuel Pablo? Non sei, por decir un, nestes temas deportivistas vos estades máis postos que a min, ou seja, que eu escoito e acepto. Bueno, aquí o que ten información de primeira mano seguramente Fernando Blanco, logo falamos en un momentiño tamén deste asunto. O propio técnico Antón Hidalgo afirmaba ou recoñecía, non, que este foi o peor partido que viu o que disputaba dende a súa propia chegada no banquiño deportivista. Lóxicamente, pois entramos agora xa, claro, en tantos debates, o técnico, a falta de un dianteiro, pois lóxicamente se hai que apostar pola canteira, bueno, pois moitas cousas de que falar, Blanco. E ti que pensas? Bueno, penso que o que ti decías da canteira, pois efectivamente, vendo que tanto Zaca como Mulatieri e o mismo Stoico que non son resolutivos de cara ao área, este equipo onte lle faltaba Jeremai, que está lesionado, entonces arriba
non hai quen meta un gol. Nos vimos aquí en estes mismos micrófonos no espacio de Radio Culleredo reclamando un dianteiro desde o inicio de Liga. Pensamos que había que facer un esforzo por parte do Deportivo, a mellor o que valían 3 invertilo en un, pero estaba claro que este equipo carece de gol. Ayer se demostrou con unhas ocasións que tuvo o mismo Zaca ou Stoico, que non son xogadores o mellor para estar no Deportivo. Igual en outro equipo o mellor son máis resolutivos, pero que está claro que o equipo ten unha carencia de gol tremenda, e, bueno, que por eso, por apostar un pouco pola canteira, creo que foi polo que non se fichou un dianteiro para darlle entrada a Bilen Songo. Entonces, onte xa volveu a xogar aí uns minutos, pero claro, sale co partido todavía pois en mal momento, ¿no? No sentido de que cando sale xa o equipo vai perdendo 0-1, saleu como revulsivo como o outro día polo o posto de Zaca, pero sin embargo en lugar de arreglalo, porque o equipo non estaba xogando a nada, pois ainda lle meteu outro máis o Granada. Só dixo o propio Hidalgo, que comentaba ahora San Pedro, de que foi o peor partido. Estou totalmente de acordo con ele, que o Deportivo ayer xogou nefasto. O sea, si algún equipo parecía que era o que estaba xogando para o ascenso directo, era o Granada, un equipo que vai aí afundido casi, bueno, no fondo da clasificación, e sin embargo, penso que, bueno, casi lle deu un repaso ao Deportivo, ¿no? Un equipo que estaba de capa caída, sin embargo, pues bueno, aquí veñen os equipos e son o resurgir de todo, sea salvación, porque saben que este equipo non fai oposición a nada, e logo, pues bueno, chegan a sala de defensa e se basan todo na posesión, pero que a posesión sola non faz nada. O sea, si o Granada ten un 35% e che mete 2 goles, pues xa me contarás para que che va a posesión. Entonces ahora, pues bueno, unha vez que Bilen Songo xa está prácticamente na primeira plantilla, vamos a confiar en él, vamos a ver si vai ser titular xa en Ceuta, aporta máis goles, porque hasta ahora o equipo, a verdad que lle quitas a Yeremai, o equipo está morto en ataque. Se a eso lle acompañas que os outros xogadores tampouco estiveron a gran altura, pues vamos a ver ahora como resolven o siguiente desplazamento, porque xa digo que onte aquí saleu a xente toda decepcionada de Riazor, claro. Está claro que o Deportivo tiene esa dependencia de Yeremai, como ti comentabas tamén, de nada sirve ter a posesión, si o equipo non marca goles, o fallo contrario, con dúas chegadas a portería contraria, e lóxicamente, pois tamén, non? Unha derrota ante un rival inferior, pero claro, agora xa non podemos fiarnos de ninguén. O seguinte partido que comentabas vai a ser contra o Ceuta, o oitavo, bueno, non sabemos tampouco que pode ocurrir. Está claro que quizáis mellor fora que en casa, visto lo visto, ¿no? Quería comentar no tema que falaba antes tamén San Pedro, o tema de adestrador. Según a empresa, o club, o que marcaron xa desde inicio de temporada, que o equipo estuvese asentado nos postos, se non de ascenso directo, polo menos no playoff. Hasta ahora vai conseguindo. Creo que fora do playoff solamente estuvo 3 xornadas, ahora mismo está de cuarto. Penso que, bueno, pois que a Ceuta ainda vai a ir dentro deses 6 primeiros postos, e penso que hasta ese momento por parte do Consello non van a mover nada para o tema de cesalo. Así que sempre hai algún adestrador no paro. Outra cousa é que sea da condición de que veña ben ao Deportivo e que cumpla os requisitos que piden cando fichan algún xogador. Pero hoxe mismo se incorporou Sergio González, que podía ser un candidato para o banquillo do Depor, se incorporou ao Cádiz, o sea que sempre hai algún adestrador. Non sei se faltasen menos xornadas, igual contaban con Manuel Pablo, pero penso que hasta o final van a estar pelexando aí. O que
se dicen sempre que se están cumprindo os obxectivos, e que é certo, se os obxectivos se manterse nos 6 primeiros, aí está o Deportivo de cuarto. Mentras o equipo non baixe de aí, eu vexo difícil que movan o banquillo. Home, sería quizáis precipitado, non? Está libre Oltra. Oltra tamén está libre, sí, hai unha serie de adestradores que... É como o veríades? Eu o vería ben, Home, penso que Oltra é un gran adestrador e todavía mantén os récords de puntos cando o ascenso do Deportivo. Sí, certo. Penso que para a segunda división é un gran entrenador. Entón, ahora está un pouco aí no tema da federación, tema de... Sí, do VAR e tal. Sí, o tema de arbitraxe, xogadas polémicas que non se sancionaron, pero bueno, que seguro que se lle dicen mañán debido ao Depor, deixa todo, sí, eso é para matar un pouco tempo, pero que estaría disposto seguro, vamos. Pois, o gallá. Pero xa digo que o Depor, mentras este aí, por moito que, home, tería que poñerse esa afición moi en contra, que fose un desastre o próximo partido en Riazor, non sei se lle ven o Zaragoza, me parece. Bueno, outro equipo tamén dos de abaixo que che pintase a cara e foran xa medidas drásticas, pero... Sí, o Zaragoza, eu estou convencido de que se vai salvar ao final, vai sufrir, bueno, pero vai empezar a remontar... Estos equipos que están aí abaixo, está claro que ahora, pues bueno, en estas xornadas que quedan, pois é o que va a saber, que se están recuperando, nadie quere descender, entón, pois moitos equipos se apretan. Probadelo é isto que estamos falando do Zaragoza, que foi capaz de gañar, que ainda que non está moi ben, pero foi capaz de gañar fora na cancha do Cádiz, que foi o que provocou a destitución de Garitano, para que hoxe se incorpore Sergio González como novo adestrador. O sea, que estes equipos que están abaixo, ahora, pues bueno, excepto penso que o Mirandés xa está un pouco desahuciado, os demais teñen que estar aí pelexando para tratar de salvarse. Vamos a ver se hoxe, que outro dos que está implicado, a Cultural Leonesa, nos bota unha man por parte de Rubén de la Barrera e é capaz de dar a sorpresa co Almería. A ver que pasa. Algo máis que comentar dese partido de onte do Depor, ou xa pasamos a outro tema habitual, pasamos a falar xa do Madrid? Bueno, nada, por parte do Depor penso que a baixa ahora mismo de Jeremai está pasando unha factura, hai unha dependencia moi grande de Jeremai, ojalá se recupere para ir a Ceuta, a pesar de que está con 4 tarxetas, están mirando a ver si son capaces de que se recupere pouco a pouco e lo levando, pues bueno, con pouco traballo de adestamentos por semana, pero polo menos poda xogar. Eu o comparo un pouco con Lamine Yamal, ¿no? Que no sentido de que cando o partido está atascado, pues che mete un latigazo, che mete un gol e che resolve, pues aí había que sacarlo tamén un pouco contra o Ceuta, que che mete un gol e volverlo a meter no banquillo para irlo dosificando, pero si non está complicado, Jeremai, a ver, que lle pasa? Pa canto tempo ten? Non o saben, porque creo que é un tema de pubalgia, entonces esas son unhas lesións moi complicadas. Non, xa. Si non queres, digamos, pasar polo quirófano, que sería o último que están recurrindo, pues bueno, teñen que andar con esas pautas a través dos servicios médicos e os fisios, moito descanso, facer ejercicios específicos. Están mirando de salvar o quirófano, pero ao final, bueno, como tantos, igual non lle queda outra que ter que pasar por quirófano, entón, pues bueno, eu me imagino que estarán esperando a ver estes partidos que quedan se son capaces de salvalo. Bueno. Pues aí seguimos pendentes. Unha victoria ante el Ceuta ali a domicilio pois calmaría un pouquiño as cousas, e como dicía Blanco, pois hai que gañar sexa como sexa o seguinte partido aquí no Estadio Municipal de Riazor. Xa cambiando de asunto, San Pedro, escoitaba creo que foi a semana pasada, non? Que falabas con o meu compañeiro, con Fran, do Madrid, que non sabías se aínda visitarías o estadio de Balaídos. Estiveches o venres alí? Non, ao final
ao final non pudo ser. Eu sempre o intento, pero non houbo sorte. Pero bueno, visto, casi prefiro non haber ido, porque era o que comentaba outro día, non? Debo ter unha especie de gafe que sempre que vou a ver o Madrid, ahora xa fai anos que non vou, pero no campo sempre perde, entón pouco lle faltou este venres, esta xornada típica, non? Que bueno, o Madrid xogou o lunes pasado e o venres con desigual fortuna no que o resultado final di, pero de xogo pois por aí andaron. Bueno, xogou un pouco peor o lunes pasado. O venres, bueno, parece que na segunda parte intentou un pouquiño máis co Celta, pero era máis con corazón que con cabeza, non? Madrid sigue sin carburar, sigue gañando un pouco por inercia, por chispazos, por sorte, que se lle pode chamar tamén, que é así. Si ese tiro de Fede Valverde no minuto 94 non chega a entrar, pois xa estábamos falando de outra cousa, non? De que Arbeloa igual tamén xa estaba máis fora que dentro, que ahora chega o todopoderoso City, que a mí non me dá tanto medo, porque porque é a Champions, o Madrid na Champions se crece, aí bueno, normalmente. Cando chegan as citas de verdad, só é responder. Ollo, que igual perden 0-4, que tamén é posible, pero vexo máis probable un 4-0 a favor do Madrid que en contra, nun partido de alto standing, de altos vuelos, como é o deste mércores contra o City. A ver que pasa na eliminatoria, son un partido a 180 minutos, no que pode pasar de todo, está claro. Terá os seus altibaixos, o City tampouco chega no mellor momento, pero eles ben saben que non se poden fiar do Madrid, porque... A ver, o Madrid real, non o Real Madrid, o Madrid real non é o que vimos o lunes pasado, nin siquiera este venres en Vigo, non? Quizá o máis xusto hubiera sido, pois, empate en Vigo, as cousas como son, o sea, o forofismo non impide ver o que hai, non? Pois un pouco tamén o que decía o Deportivo, que hai xogadores que están no Madrid pois postos un pouco por decreto, non? Está sendo unha sorpresa agradable, polo menos esta temporada, porque se está botando un pouco o equipo ás costas. Tchouaméni, cando o ano pasado con Ancelotti, pois bueno, a maior parte da temporada pois foi unha peniña de xogador, e bueno, ahora Mbappé tamén pois está como lle vai, é outra lesión distinta, pero veremos a ver se ten que operarse, se non, se xoga este mércores ou o seguinte, o partido de volta contra o City, ou rompe xa definitivamente, pois como Rodrigo, que xa levaba tamén pois un ano prácticamente xogando con toques aí nese ligamento que ao final pois acabou por estoupar, non? E agora pois Rodrigo non xogará hasta o ano que ven, debido a esa rotura de cruzado. Outra baixa máis, non é que sexa moi sensible, pero resta. Entón, pois, bueno, aí siguen a 4 puntos do todopoderoso Barcelona, que aquí parece que estamos ante a reencarnación do Brasil do 70, xornada tras xornada, pero bueno, ese é outro tema. E o Madrid, pois, bueno, a prova de lume chega agora contra esta semana que ven contra o City, de pasares, pois bueno, recupera crédito, e de quedar eliminados, pois a centrarse na Liga e a intentar gañar, se non tamén todos os partidos que quedan, que tampouco son tantos, son 10 ou 11 faltan para acabar a Liga, non? Esta que foi a xornada 27, me parece, pois quedarían 11. O seu deber é gañalos todos, incluído o Camp Nou. Bueno, veremos a ver que pasa, pero todo é salvable, pero as sensacións, aínda que non sexan boas, siguen aí, este equipo é que é capaz de todo, o mismo che fai o partido da temporada como fai o ridículo.
veremos a ver que pasa. O que si está claro é que de gañarte ao City, de superar a eliminatoria, despois xa podemos caer tranquilos en cuartos contra calquera, pero polo menos a Pep gañar. E agora xa falando un pouco máis como forofo, mira, a min caer en cuartos con calquer outro, pon o nome que queiras, o Bayer Leverkusen, o Atalanta, o Arsenal, bueno, Arsenal non, que me cae moi mal, me importa menos que caer contra Guardiola. Eso sí, caer en semifinais non, porque eu son da opinión de que prefiro que, se chegas a unha final hai que ganala, se non prefiro caer en semifinales. O sea, a min me fastidia moito máis perder unha final que caer en semifinais, o digo en serio, non sei a vos, Entón, pois, a ver que nos depara este Madrid, que polo menos esta tempada non se pode negar que desperta sensacións contrapostas e nos mantén en vilo semana tras semana. Blanco, ti que pensas? O Madrid, despois desas dúas derrotas consecutivas, conseguía puntuar en Balaídos e se mantén a 4 puntos do todopoderoso Barcelona, non? Aínda, e non ten que dar por perdida a Liga. No, penso que non. Sí que é verdade que en Balaídos tuvo unha flor Arbeloa, porque non é moi doado de que tal como estaba xogando e incluso dominando o Celta con Aspas aínda no banquillo, que nada máis sair pegou un tiro ao pau, entonces, bueno, estuvo sufrindo, pero se ve que o Madrid non está atravesando o mellor momento de xogo, xa estamos vendo non en este partido contra o Celta, sino xa en anteriores. Aí, polo que se ve, pois, bueno, ou moita parte da plantilla non ten confianza en Arbeloa, entonces ten aí medio revolta a plantilla, parece que pegou un toque de atención, sobre todo dos tres xogadores que non están moi implicados, e así é difícil xogar, sobre todo o que é na Liga, no? O tema de Champions, pois xa é unha cousa distinta, porque, bueno, hai unha motivación especial, todos queren xogar, todos queren lucirse, un escaparate tremendo, distinto, lógicamente, a xogar en Balaídos. Entonces, bueno, penso que na Champions pode dar outro nivel, ainda que ten un rival moi complicado, pero na Liga, desde logo, penso que lle está dando moitas facilidades ao Barça para que sexa campeón. Eu creo que co tema electoral do Barça, que estes meses iba a estar un pouco descomposto, me refiero a nivel plantilla, a nivel de entrenador, pero vexo que o que falábamos antes, unha genialidade de Lamir, que mete o partido, gaña sin Bilbao 0-1, e sí que é certo que, a pesar de que ten ahora mismo a Champions, pues, bueno, os rivales ahora mismo para a semana que ven tampouco son moi complicados, tanto para o Barcelona, que recibe ao Sevilla, e o mismo Real Madrid, que xogamos na casa e recibo o Elche, o sea que teñen que esforzarse, sobre todo o Madrid vaciarse contra o Manchester City, e despois non lle queda outra que esperar un pinchazo do Barça, porque, bueno, son 4 puntos, sí que é verdade que queda moita liga, me parece que son 11 partidos, pero o Barça o vexo moi forte para perder 2 partidos, digo. O sea que vamos a ver que nos depara esta semana, é moi importante para eso, e despois, pues nada, vamos a ver si seguimos falando. E a ver tamén a evolución destes canteranos que está subindo Arbeloa, cousa que a min personalmente gústame, non? Porque Ancelotti non era desa corda, Xabi Alonso se pode decir que tampouco. Bueno, Arbeloa está lle dando oportunidades a Thiago Pitar, a Palacios, a Manuel Ángel, bueno, veremos a ver estes rapaces, a ver se algún se asenta no primeiro equipo, como fixo Asensio o ano pasado, que foi por necesidade, porque se non chega a ver todos eses lesionados, Asensio seguiría ou no Castilla ou estaría cedido no Getafe. Eu penso que efectivamente o que dice San Pedro, bueno, creo que a Balaídos viña con 10 baixas, non sei se as baixas eran auténticas ou xente que se desembarca, que era un pouco por donde iba Arbeloa, que hai xente que non había 3 sancionados,
tres sancionados bueno, por acumulación. Sí que viña moi mermado, sí. Sí. Que, bueno, Arbeloa tamén os chamou a capítulo porque él consideraba, bueno, sí, a verdade é que ten parte de razón. Eran tarxetas innecesarias, as de Carreras, Camavinga, entón, bueno, pode ser que se borraran. Bueno, Camavinga parece ser que é un dos xogadores que máis está dando o coñazo, que máis problemas está dando. Bueno, pois, se é así, non é un imprescindible, o sea, xa que se pode facer caixa con el perfectamente. Como din ele sempre, o club ten que estar por encima de calquer xogador, entrenador ou directivo. Pero bueno, é curioso, podemos comentarlo tamén porque é curioso porque outro día se oíu por primeira vez no Bernabéu, por primeira vez na historia, gritos de Florentino dimisión. Ollo. A ver eso como evoluciona. Pois que habrá que abrir un proceso electoral como no Barça, si volve a gañar, bueno, pues, ese proceso electoral do Barça, perdóname, pero é que é de risa, O que pasa é que creo que no Madrid é máis complicado, porque creo que hai que depositar unha borrada de millóns. Entonces, aí non pode acceder calqueira, non, eu estaba pensando, pero creo que desta vez non o deixar pasar esta vez. Claro. Non chego por pouco. Sí. Bueno, pues Fernando Blanco, Fernando San Pedro, son as 12:05. Hai que darlle xa paso aos servicios informativos de Radio Culleredo, sobre todo encantado hoxe de falar con vos. Moitísimas gracias por atendernos e pasar un ratiño, deixar un tempo para estar aquí cos ointes de Radio Culleredo. Pois, por miña parte, nada, igualmente, que gañe o Madrid o Manchester e que o Depor recupere en Ceuta os puntos perdidos. Sí, o sea, a ver, nada, unha aperta. A ver que fai contra o equipo da Caballa. Pois moitísimas gracias e falamos de novo a semana que ven. Unha aperta. Unha aperta. Oh.